A Xunta de Galicia comezou as obras de mellora da seguridade viaria na PO 214 ao seu paso por Ponte Cesures. A intervención terá un custo de 48.000 euros e permitirá ampliar a sinalización da zona para protexer os peóns, así como tamén axilizar a saída dos vehículos dos centros escolares que están situados nesa zona. A PO 214 que comunica o que é Ponte Cesures con a estrada, con o Concello da Estrada nun punto moi concreto, concretamente na saída do cole. O colexio que conta xa con un alumnado importante, é un vial que dá acceso a esta estrada autonómica e aí, bueno, pues había un perigo evidente do momento en que para incorporarse a estrada autonómica hai unha curva de escasa visibilidade. Con esta intervención instalarase un semáforo con espiras o que permitirá deter o tráfico da PO 214 cando un vehículo veña da rúa Avelino Pousa Antelo. Para el cual se va a montar un sistema de semáforos con espiras. Digamos, el sistema funciona cuando se pone un vehículo encima, detecta que hay un vehículo, se inicia el regulador, cortaría el tráfico de la calzada principal y abriría el tráfico del vial municipal. A mayores se refuerza con medidas de seguridad de calmado de tráfico para esa semaforización, de forma que en la calzada autonómica vamos a estar lo que nosotros llamamos que son lomos de asnos, que son unos pequeños badenes, ¿vale?, para que la gente pues frene antes de llegar a la intersección, ¿no?, para que no haya accidentes. Ademais desta intervención, na PO 214 tamén se construirá un paso elevado de peóns no tramo do Camiño de Santiago. Con estas dúas obras, mellorarase a seguridade viaria dunha das estradas máis confluídas do Concello de Ponte Cesures. Estamos nun punto que considero moi sensible dentro do que é o sistema viario do Concello de Ponte Cesures e así o é porque é o que dá salida a todas as instalacións educativas, tanto de colexio como da Escola Infantil Municipal. Non é tema menor, en tanto en canto, pois habitualmente, diariamente, máis de un 10%, un 12% da poboación que ten o Concello pasa por aquí porque sale do colexio, o cal tamén é unha cousa das que nos temos que estar contentos. A obra ten un prazo de execución breve e se agarda que estea rematada en 2 semanas.